rimado este vamos ca parte máis tradicional. E digo máis tradicional porque a estes dous os deixo descansar. Vou a cantar unha jota que aprendín de Jesús de Bazar. Non me canso nunca de decir que para min a persoa, non sei se a persoa porque hai mulleres tamén que cantan moi ben, pero como home eu creo que foi un dos homes que máis bonitos que oitei cantar. Eu non lle chego a sola dos zapatos, pero vou intentar que a vos tamén vos guste polo menos esta jota que aprendín de Jesús. Putin